que van a ser maiores que o peaxe que se Pois de infracción imos seguir falando. Dicíamos aquí que o Porco Bravo parecía ser que campaba as súas anchas pola Coruña, pero parece ser que tamén está na rotonda do Grove. Isto así dito está un pouco fora de lugar. 16 siniestros hai ao día en Galicia co Xabarín. Pero neste caso non era literal, neste caso tranquilidade, a xentiña do Grove que non era literal, é parte desa xerga, desa retranca popular que están algúns deles botando man dela, porque a ver, imos poñer en contexto. A pasada semana falábamos aquí precisamente desa loita da DXT contra os grupos de WhatsApp que avisan, que alertan de controis de radares nas estradas. Pois ben, hoxe sabemos da picaresca, da retranca galega empregada por estes grupos para que non os cacen e como fan disfrazando estas operacións de seguridade cos nomes máis peculiares. Vou dicir algún exemplo. Tomámoslo en tono de humor, pero atención que hai que poñerse serios porque pouca broma con isto. Precisamente unha delas é a que estábamos comentando. Porcos bravos a minar na rotonda do Grove. Tamén están os da Panorama firmando autógrafos en Campo Lameiro ou Lamin Yamal firmando autógrafos tamén na zona azul de Tui. Este tipo de avisos circulan por estes grupos. É difícil, o mellor, cazar cun comentario como este, Maximino, unha persoa que está alertando dun control de velocidade. Dalle a risa, Maximino. Sabías que hai guardias que se infiltran en grupos destos de WhatsApp precisamente para poder ter controlado isto, porque senón é prácticamente imposible. Eu, persoalmente, non estou de acordo cos grupos de WhatsApp. A mí non me gustan. Poido que, porque entre outras cousas... Pero todos en xeral. Todos en xeral. Porque, mira, houve durante un tempo unha publicidade que sacaba a Dirección Xeral de Tráfico que era un coche que levaba unha persoa secuestrada detrás. Entonces decía, ti cando avisas a outra persoa non sabes a quen estás avisando. Por exemplo, ese coche que levaba unha persoa secuestrada, no momento que lle avisaron, cambiou de sentido e marchou. Por tanto, pode estar... A xente que vai ben non ten que ter medo a un control. Se ti vas ben, non bebestes alcohol, non vas baixo influencia de drogas, non tes a documentación en regla, que medo lle vas a ter a un control? Ningún. E avisar de todos a propia Guardia Civil, que pasaría? Avisar de todos como? Dos controles, igual que os radares fixos están todos avisados, non? Donde hai Guardia Civiles? Bueno, pero, a ver, moitas destas cousas, controles de alcoholemia e todo eso, collense a xente por sorpresa, porque senón a mellor tampouco non nos collerías, non? Xa, pero... Non sei, a ver, é un tema bastante complicado, pero eu penso que... Van seguir avisando, porque isto é como aquilo de vender entradas en reventa dicindo véndese bolígrafo, Vicky regala as entradas. Aquí están escapando da lei, non? A ver, a cuestión é que, de momento, o que constitúe unha infracción é obstaculizar a labor policial dentro da Lei de Seguridade Cidadán. A mí me parece, e o digo con todo respeto, e sei que os señores directores da Dirección Xeral de Tráfico e os señores asentes están facendo unha labor impagable e que contribúe a nosa tranquilidade e seguridade, pero eu creo que a Constitución proíbe este tipo de actuacións dende o meu honesto punto de vista. Quere dicir isto, que eu non podo poñer que está su majestade el rei chegando en un avión a Santiago. Poderei poñer o que me dé a gana porque a lei justifica o dereito á información. Pero di que como que vai contra a seguridade, non? Claro, sí, de todas formas eu penso que isto un pouco o feito de que estes controis fanse precisamente para velar pola nosa seguridade viaria e vimos que está asentindo Alex. Absolutamente, e de feito, bueno, pois entonces poñamos os controis ás portas das discotecas e dos bares e se acabou o problema. Avisado, listo. De feito, isto eu penso que vai a prosperar en vía administrativa, o sea, as sancións en vía administrativa prosperan cando se recurran en vía judicial, como o axente, os guardias que estaban aí, ou a Dirección Xeral de Tráfico, ou quen impuxera, ten que demostrar que iso é así, cando invoque o que di Luís, pois eu penso que moitas quedarán en nada. Pero non podemos esquecer que moitas veces estas alertas, estes avisos sirven precisamente para advertir a persoas que están conducindo sen estar en condicións e que moitas veces as consecuencias, Alex, ti como persoal sanitario saberás canta xente vítima de accidentes provocados por unha persoa que ia máis rápido do que debía conducindo en malas condicións. E logo chegan esas historias tan dramáticas aos hospitais tamén, non? Témolas todos os días. Claro. Parece mentira, pero casi cada día temos casos de xente que ven con unha tasa de alcohol no sangue increíble, pero de non poder ter en pé, viña manexando o coche.
Pero quero que quede claro que eu non estou a favor do consumo de alcohol ni de que non se controle os conductores que vulneran a lei. O que estou dicindo é algo moi distinto, que eu considero que non se pode sancionar este tipo de actuacións e que as forzas e corpos de seguridade terán que buscar outra fórmula como a que estou dicindo, porque, por exemplo, en Vigo é sintomático todos os sábados por a mañán, cando vou a traballar, ás 8 da mañán están no mesmo sitio. Non fai falta ser adivino para saber onde vai a estar Luís, puesto o pero control. aquí entre a ética e a lei, que eliximos? A lei é a que nos proporciona seguridade, pero por enriba da lei, da norma que regula as infraccións, está a Constitución, que é a norma máxima. Pero por eso digo que ao mellor, aínda que non nos parezca ben, aínda que tal... Pero que a medida vai ser imposible, a xente vai seguir avisando. No, bueno, hai algún grupo de WhatsApp que dixo que se desfacía, non? Sí, e xa hai varias persoas citadas a declarar Bueno, pola que sanción estánse aos impoñendo... administradores, sobre todo. Claro, é que ti chegas unha multa, aínda que sea ao final hai un administrativa, bastante 20.000 euros, ostras. Entre 6.000 e 20.000 euros. Decían que se ian desfacer eses grupos Pero e, antes de feito, había... mencionaban que había moitas persoas, unha veintena de Sí, persoas estaban citadas xa a citadas. declarar no xulgado precisamente por pertencer a estes grupos Pero de antes WhatsApp. había, o sea, multábante por aquilo que se facía de dar as luces para avisar Tamén, que estaban. sí. E puñenche unha sanción. Claro, estás utilizando... O que está Eso tamén é unha cousa así, porque tú podes dar as É luces... bastante arbitraria, pero como o axente... Claro, é que... Te conoce, dice, conocía, e diña luces. Claro, pero o axente en vía administrativa, a palabra do axente presúmese certa. Pero Ese é no o xuizo problema. non vai a ningún sitio. No, no xuicio tendrá que demostrarlo, pero en principio presúmese certa a palabra do axente, ti tes que demostrar que realmente non fixestes eso. Sempre hai que ter claro que cando se trata de axentes de tráfico que están regulando o tráfico nestes casos teñen unha presunción de veracidade, de que todo o que están dicindo é verdade e que somos nós os que temos que demostrar que a inversa. Pero, por exemplo, a intencionalidade non a poden demostrar. Ya. Ben, pois, seguiremos falando destes asuntos e recordamos que a DXT propón na loita contra estas mensaxes incluso, digamos que, Sí, acusar de acusar. homicidio por estes chivatazos dos Algo que a controles. Luís está resoprando porque xa comentou antes que lle parecía un exceso de regulación. Esta foi a Absolutamente. expresión. Claro, un homicidio xa está regulado actualmente cando alguén por un acto sesa de a propósito ou non comete ou facilita a morte dunha persoa, en este caso poderás ter xulgado por homicidio, tentativa de homicidio, o que sexa, pero non porque mande unha noticia a un grupo de WhatsApp. Hoxe en día pode estar xulgado tendo en conta si con esta notificación fixo algo para provocar a morte dunha Pois persoa. parece ser que a testemunha da vítima en caso de que sobreviva algún familiar desta o móvil da persoa que presuntamente alerta deste control serían o punto de partida desa causa judicial de presunto caso de homicidio. Terán que buscar probas en algún sitio. E teñen que demostrar, porque aí a carga da proba xa cambia. Na vía judicial teñen que demostralo. Eles, eu penso, eu coincido con Luís, que van telo bastante complicado en poder demostrar. Está claro que está de plena actualidade porque cada vez vemos máis noticias ao redor dos grupos de WhatsApp que avisan de controles da DXT, seguiremos falando disto, pero imos agora á parroquia viguesa de Coruxo, onde se viviu hai 22 anos unha historia parecida á da película El 47, gañadora do Premio Goya, Antonio Mosquera. Os veciños secuestraron un autobús durante unha